A pesar das numerosas alegacións presentadas non só por Ecoloxistas en Acción, senón tamén polos concellos e as comunidades veciñais afectadas, a Xunta de Galicia autorizou o Parque Eólico de Banzas nos termos municipais de Outes, Negreira e Mazaricos. Tras presentar un recurso de alzada ante a Consellería de Economía e Industria, a organización ecoloxista levará agora o asunto ata o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Consideran que esta instalación promovida por Green Capital Power suporá un enorme impacto paisaxístico sobre o medio natural e tamén acústico ante o ruído das turbinas ubicadas preto das vivendas, que suporá unha importante merma da calidade de vida dos veciños afectados. Ecoloxistas en Acción considera un auténtico despropósito que se teña autorizado este parque, xa que na mesma zona hai outros 10 eólicos en tramitación e 2 en funcionamento. A alta concentración de aeroxeradores e o impacto das acometidas de alta tensión traerían, din, consecuencias irreparables para o ecosistema, conformado por humidais de gran valor ambiental.